Este é un abutilón. Fai un mes ou así, podino totalmente daqui para baixo, porque facía como un arbusto, e deixenlle un pé como de árbol, para formalo como se fora un árbol. E como a súa forma de crecer me viña contra adiante, me atravesaba aquí no camiño, tuveñe que poñer unha corda. Cando me quixen dar conta, estaba incrustada no pé do abutilón, da planta. E fixolle aquí unha cicatriz, pero bueno, cicatrizou ben. Isto pode solucionar perfectamente con un cacho de pau calquera, facémoslle sitio, poñémolo así, e así a forza que fai esta corda incide neste pau e non lle daña para nada o tronco da nosa planta que queremos coidar. Eu sei que hai formas de atar diferentes, ou a mellor hai xente que me vai a dicir que a mellor atar con unha cinta ou así, pero eu non o vexo así, prefiero un cordel, canto máis fino mellor, para que non lle proporcione humedad a planta que quero amarrar. Mirade, pasoume exactamente o mismo con este frutal, que é un masanceiro, que non sei porque estaba débil ou o que fora, inclinóuseme contra un lado, depois de estar xa grande. Bueno, pois puxenlle unha barra de ferro aquí ben espichada e amarrino con esta corda. Que pasa? Que se o deixamos así, a corda vai acabar incrustándose no pau. E iso non é bo. Entonces, facémoslle sitio, poñémoslle un pauiño ou dous, dependendo da forza que lle faja, soltamos, e que a forza que lle fai estes paus van a facer que non chegue a forza da corda a tocar no pau do árbol, e, sin embargo, estalle facendo resistencia perfectamente, está aguantando do árbol. Ai, soltame, para que vaya máis dereito.